a quinta edición xa, e, bueno, foi aprobado pola Consellería de Emprego e calculamos que dentro de que a principios de xuño pode estar en funcionamento. Estamos co proceso xa de lanzar a selección tanto de alumnado como de todo o profesorado e de todo o personal docente que vai impartir o obradoiro. É un obradoiro para 20 alumnos e alumnas daqui da comarca, que son alumnos traballadores con un contrato de formación, serán alumnos e alumnas traballadores dos 4 concellos. É un obradoiro que durará 9 meses, que ten un orzamento de 454.552 euros. Evidentemente, de ben nacido será agradecido, xa que darlle gracias, neste caso, a Xunta de Galicia, a Consellería de Emprego, por haber tido en conta ese proxecto que se presentou dos 4 concellos para o obradoiro, e serán 12 alumnos para o apartado de xardiñería, xardíns, centro de xardiñería, e logo 8 alumnos para o de carpintería e moble. E estará, aparte deses 20 alumnos, estará tamén complementado con un director ou directora, 2 docentes para cada especialidade, e dos docentes para a especialidade de, creo que para de jardinería, e un docente para a especialidade de carpintería, e logo un administrativo de apoio e un docente de educación básica que lle permitirá ao alumnado prepararse, aquel alumnado que non ten os estudos básicos da ESO, prepararse para poder acceder aos exámenes oficiales que hai e poder sacar o título.